Alfonso, que hai case 8 anos que comenzaron os Venres Negros, que foi o que fixo que foi o que fixo que dixeras ata aquí chegamos e impulsaras xunto a outros compañeiros a creación de Defende a Galega en maio de 2018? Bueno, antes que nada, moi boas tardes e moitas grazas polo convite para poder refalar destas cousas que son tan necesarias, non? Que a xente coñeza, aínda que, efectivamente, despois de tantos anos, eu creo que a protesta dos traballadores e traballadoras da CRTVG, da actual CESAC, é bastante visible e coñecida pola maioría da cidadanía. En todo caso, sempre é de agradecer que se ocupen espazos e se abran ocos precisamente para a protesta dos traballadores e as traballadoras. A verdade é que que Defende a Galega ven de maio de 2018, xa hai case 8 anos, pero o fartazgo dos profesionais e das profesionais ven de máis atrás. Sí é certo que quizáis o movimento Defende a Galega é definitivo, no sentido de que grazas ao pulo que lle deu Defende a Galega, pois a protesta dos traballadores e das traballadoras, a situación que se vive dentro dos medios de comunicación públicos de Galicia, grazas a Defende a Galega, pois está na rúa, sobradamente coñecida, pero sí é certo que houbo antes outros movementos por parte dos traballadores e das traballadoras, quizáis un pouco, bueno, non tan intensos como este, pero igual de necesarios e igual de importantes, non? Agora mesmo lembro, por exemplo, o telexornal do Toural, xa hai máis de 13 anos, que foi un informativo que o comité de empresa levou á rúa e un informativo protagonizado polos traballadores da tele e da radio, e no que se informou, pois iso, a pé de rúa, do que estaba a suceder nun momento, ademais, importante, nun momento crítico, porque era o paso previo, os días previos, as vésperas, da aprobación no Parlamento da Lei de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia. Recordo tamén unha bitácora, un blog que se chamaba Eu non manipulo, que durante moitísimos anos, e grazas tamén ao tesón, ao traballo, á dedicación e ao compromiso dun grupo de traballadores e traballadoras, conseguiu denunciar ata 800 casos de manipulación informativa na Radio Galega e na Televisión de Galicia, un esforzo tremendo, porque evidentemente pois había que facer un seguimento no teu tempo libre de todos os telexornais da Televisión de Galicia e dos informativos da Radio Galega, pero aínda así creo que tamén foi un paso importante para concienciar quizáis os máis concienciados, porque bueno, era un produto pois para frikis, a verdade, para xente moi interesada no tema que se denunciaba, pero sí que fixo bastante ruído, non? E axudou tamén a que outros compañeiros desen o paso á fronte de denunciar tamén esa situación. E despois pois chegou Defende a Galega, chegaron os Venres Negros, un pouco inspirados nos Viernes Negros de Televisión Española, sentímonos moi identificados co que estaban a falar nese momento os compañeiros de Televisión Española e tomamos deles o exemplo dos Venres Negros, de vestirnos de negro durante o tempo que fose necesario os venres, e aí naceu o movimento Defende a Galega. Cando empezamos, podoche asegurar que nin imaxinábamos que 8 anos despois estaríamos protestando case polo mismo que o primeiro venres. Ti viñas de dimitir como presentador do telexornal Serán xunto a Tati Moyano por discrepancias coa liña informativa. Como foi esa decisión persoalmente e que repercusións tivo para a túa carreira na casa? Bueno, dimitir nunca é sencillo, nunca é sinxelo. Dimitir, tomar esa decisión custa moito, porque supón o que supón. Supón deixar de facer algo que a ti che gusta facer, que é a túa profesión. No meu caso, prácticamente se pode decir que é a miña vida, porque é vocacional desde hai moitísimos anos, desde que era cativo. Sabía que dar ese paso, que era a segunda vez, ademais, que o daba, porque no seu momento xa dimitira como presentador e editor do Telexornal Mediodía, sabía que dar ese paso pois sería definitivo, porque unha segunda dimisión pois seguramente non cha perdoan, non habería unha terceira oportunidade. A mí me deron unha segunda oportunidade anos despois de dimitir a primeira vez, non? É certo que hubo aí unha negociación entre as dúas partes, porque sabíamos que eu non cambiara e eles tampouco cambiaran, pero digamos que nos demos unha oportunidade, pero esa oportunidade, co paso do tempo, co paso das semanas, se veu que
non resultaba, que non había ningún cambio e a verdade é que non pintábamos nada nesa situación e nesa forma de contar cousas e de facer telexornais. Que supuxo para min? Que repercusións tivo na miña carreira? Bueno, sabía que era unha decisión posiblemente irreversible. Eu, cando tomei a decisión, non sabía que ían facer comigo, é dicir, non sabía nese momento se continuaría en informativos, se volvería a deportes, que eu, bueno, eu son un xornalista de clara vocación deportiva, o meu berce sempre foi a información deportiva e ao final, pois, volvín ás miñas orixes e encantado de facelo. Claro que co paso do tempo, pois a situación foise laminando máis, a paciencia foise laminando máis porque, aínda que estaba en deportes, un pouco afastado, digamos, do día a día dos telexornais, do día a día dos informativos, pois sempre botas un ollo, sempre che comentan os compañeiros e as compañeiras, sempre botas as mans á cabeza porque parece imposible que se repitan cousas, que se cae abaixo e se segue caendo baixo, parece que non hai nunca fondo. E ao final, bueno, pois vaste queimando moitísimo. Eu, aínda que estaba en deportes, estaba contento, a min gustaba moito a información deportiva, si é certo que empezas a queimarte moitísimo, e chega un momento en que ou te rescata alguén ou incluso, pois, pola miña cabeza pasou a idea de deixar a profesión. Houve un momento moi fastidiado, pero finalmente houve un rescate por parte dunha querida compañeira e amiga para ir traballar con ela a outro sitio e agarreime a esa posibilidade e, bueno, pois desde o ano 2020, desde o ano 2020, estou en situación de excedencia na televisión de Galicia, xa hai case 6 anos desa situación e, bueno, nunca se sabe o que vai pasar, nunca se saben as voltas que dá a vida e as necesidades que un vai ter, o importante pois é comer e bueno, aínda que non está dentro dos meus plans, a posibilidade está aí, cada vez máis difícil, eu se de min dependera agora mesmo non volvería aos medios de comunicación públicos, pero bueno, non podo dicir nunca desta agua non me verei. Cando miras atrás, cal foi o momento concreto ou a gota que colmou o vaso, non? Para que xornalistas con tanta visibilidade, decidiran visibilizar o problema cunha camiseta negra cada venres. Cal foi o momento, o clímax, digamos? A ver, o que che decía na primeira resposta, non sei se me estou estendendo moitísimo, se cadra sí, eu cando empezo a falar non teño No, perfecto, sentido do perfecto. tempo, vale. Na miña primeira resposta falei de que a situación viña de atrás, é dicir, todos, eu creo que a todos se nos colmou o vaso moito antes, moitísimo antes de empezar a manifestarnos os venres negros como membros, como integrantes do movemento Defende a Galega. No meu caso tamén, si é certo que houve un momento moi delicado que vivimos na redacción de informativos da Televisión de Galicia, que houve un momento de moita tensión que quizáis aí sí que non é que me abrira os ollos, porque os ollos os tiña moi abertos, pero sí que foi a gota definitiva. É dicir, que foi cando os afectados, algúns afectados polas preferentes, pola fraude das preferentes, asaltaron, porque tomaron a televisión por asalto, asaltaron ou irrumpiron nas dependencias da Televisión de Galicia. Recordo perfectamente que foi un venres pola tarde, a primeirísima hora, e foi unha situación moi tensa porque foron moitos os que entraron sen permiso nas dependencias da Televisión de Galicia, que chegaron ata a redacción, que estiveron moi atentos a todos os movimentos que facíamos, que querían chegar aos despachos dunha forma, pois, bueno, pode ser comprensible, pero non era nada acertado. E foron unhas horas moi tensas, non? Nas que algúns intentamos mediar entre uns e outros, facerlles ver que non era forma de facerse entender, de facerse escoitar, e que había outras canles, non? Para protestar. Ao final non pasou afortunadamente nada, aínda que si houbo, pois eso, unha ocupación durante un par de horas, 3 de dependencias da Televisión de Galicia. Aquel día había que informar no telexornal, eu presentaba o telexornal Serán, había que informar do que pasara, evidentemente, era unha das noticias do día.
e aquel día a información fixoa directamente o equipo de dirección. Non se deixou que fose o equipo de redacción habitual do Telexornal Serán quen tomase a sartén polo mango e fixese a noticia. Cando chegou á redacción o vídeo que se iba a emitir no telexornal, eu protestei inmediatamente porque era un vídeo totalmente sesgado, falábase de presuntos preferentistas, cando evidentemente de presuntos non tiñan nada, eran afectados reais pola fraude das preferentes. Eu entendía que si se lles chamaba presuntos era atizar máis o lume, é dicir, íanse enfadar e con razón, porque de presuntos non tiñan absolutamente nada. Non? Intentei que se corrixise ese dato no vídeo, marchei ao plató coa promesa de que así se faría, vin que na intro, que ademais me tocou a min ler esa intro, a información, a introducción ao vídeo, tocoume lela a min, non se corrixira absolutamente nada, bueno, tiven a habilidade de corrixir nese momento, pero claro, o vídeo non había forma de corrixilo, estaba xa en emisión e as promesas ao final foron baldías e non houbo tal corrección. Saín dese telexornal un venres cunha fin de semana por diante, coa decisión xa tomada de que dimitía e de que non había marcha atrás e que deixaba a presentación dese telexornal que nese momento estaba editando tamén, axudaba a editar o telexornal. Non? Ese foi, digamos, a gota definitiva, é dicir, o golpe definitivo, o convencemento de que era imposible solucionar cousas que tantos días e tantas batallas tivemos que librar por culpa delas. Non? E aí quizáis foi ese momento definitivo no que xa vin que a situación era bastante máis complexa do que creíamos. Dicías antes que non imaginabades que 8 anos despois seguirades loitando. Ti como valoras a resistencia e a continuidade do movemento despois de tanto tempo? Porque realmente é un exemplo de resistencia. Sí, ten moitísimo mérito. A verdade é que ten moitísimo mérito que despois de case 8 anos siga habendo traballadores e traballadoras que todos os venres van de negro a traballar, sacan a súa foto e seguen protestando. E moito máis, que non é solamente os venres negros, senón que hai evidentemente pois unha protesta, non che digo diaria, pero sí bastante habitual, que fai que os compañeiros e as compañeiras estean moi encima do que pasa máis aló dos venres de cada semana. Ten moitísimo mérito, porque chega un momento en que pues, é normal, despois dunha protesta laboral tan longa, sempre pensas que pode haber algunha solución, sempre pensas que polo menos algunha das túas proclamas, algunha das túas reivindicacións se podan cumprir, non? Vai pasando o tempo e ves que non se consegue case nada do que se plantexaba desde o primeiro momento, non? Si hai visibilización, si hai conciencia cidadá, si se chegou a sitios realmente impensables, porque coa protesta e grazas á intervención e ao traballo do Comité Intercentros Defende a Galega puido ser escoitada ante os principais políticos do país, recibidos pola vicepresidenta do goberno, fomos ata o Parlamento Europeo, bueno, tivemos certa repercusión nalgúns medios de comunicación, non quizáis en todos, que diso tamén podemos falar noutro momento, pero sí é certo que chega o hastío, chega o cansanzo, e é totalmente normal, porque é humano, e porque a xente tampouco chega un momento en que non se ten por que expoñer tanto, non? Cando non hai os resultados que un agardaba. Eu, ademais, vexo agora desde fora, porque, pois eso, levo 6 anos fora da TVG, non che digo que leve 6 anos sen vestir de negro os venres, porque algún venres sí que me vestín de negro un pouco para seguir apoiando o movimento, pero non era a mesma exposición, non é a mesma exposición que era antes, non? Por tanto, no meu caso, pois, vexo desde unha posición de privilexio, porque teño contacto con moitos deles e moitas delas, prácticamente a diario, pero vexo desde fora o difícil que é seguir mantendo a chama e seguir mantendo a protesta despois de tanto tempo.
Co tema do premio José Couso de Liberdade de Prensa en 2019, que supuso ese recoñecemento para vos nun momento no que a dirección da CRTVG nin sequera mencionaba as protestas? Bueno, evidentemente foron azos para seguir. O Premio José Couso é un premio que ten moitísimo prestixio no mundo da comunicación, no mundo do xornalismo, no mundo da loita polas liberdades informativas neste país. Foi un recoñecemento importante, efectivamente, ademais nun momento no que, bueno, estábamos e seguimos estando ou seguen estando ninguneados pola dirección, non? Precisamente, pois ese día recordo que os informativos da Radio Galega, os boletíns informativos da Radio Galega, os que se emiten ás horas en punto, estaban informando antes do acto, iban informando de que ese día se ia conceder ao Movemento Defende a Galega o Premio José Couso a Liberdade, a liberdade de prensa. Unha vez que se concedeu, por orde do redactor xefe daquel momento, pois deixou de informar na Radio Galega. Nos informativos da Televisión de Galicia, que todos os anos daban a información de a quen se lle concedía cada ano o Premio José Couso, ese ano non se dixo absolutamente nada. É dicir, a propia Televisión de Galicia e a propia Radio Galega pois nos daban a razón no tratamento informativo que se lle daba a unha información como esta. Busquei, ademais, unha frase que dixo o director xeral, o ex director xeral, Alfonso Sánchez Izquierdo, nunha comisión de control do Parlamento, e vouna ler literalmente, porque cando lle preguntaron a Alfonso Sánchez Izquierdo que fora o que pasara ese día, é dicir, por que non se informara ese día da concesión a traballadores e traballadoras da Televisión de Galicia e a Radio Galega do Premio José Couso, el dixo, entre a protección da marca e da reputación da organización da CRTVG e o dereito lexítimo á información, tomouse a decisión de protexer a marca. É dicir, unha forma, non sei se voluntaria ou involuntaria de demostrar que o galardón que o José Couso a Defende a Galega estaba máis que xustificado. Bueno, nestes tempo houbo cambios na CRTVG, na dirección da CRTVG, na Xunta, aínda que, bueno, cambiou o presidente e o equipo. Como valoras o impacto ou a falta de impacto das vosas accións na realidade interna dos medios públicos galegos? Bueno, dicíache antes que se conseguiran cousas importantísimas. Primeiro, a visibilización. É moi importante estar na rúa, que a rúa entenda o que está a pasar e, bueno, durante todos estes anos houbo un movimento importante a través de concentracións, de manifestacións e coa participación da cidadanía que, por suposto, agradecemos moito, non? Tamén, pois, que medios de comunicación ou que movementos veciñais, por moi modestos que sexan, pois nos chamen para invitarnos a levar a nosa mensaxe alá onde sexa necesario, pois tamén é de agradecer e, afortunadamente, houbo e segue habendo invitacións para levarnos a moitos sitios, non? Por lo tanto, hai movilización cidadá e, sobre todo, tamén houbo algo que nos costou, pero que finalmente conseguimos, tamén o comentei con anterioridade, que é levar o movimento Defende a Galega a certos lugares, a certos sitios que quizáis, pois, bueno, pois estarían vedados desde o principio, non? Estivemos no Congreso dos Deputados, estivemos no Senado, na sesión de control parlamentario, na Comisión de Control a CRTVG, a presenza do movimento Defende a Galega é decisiva, chegamos incluso a marcar moitas veces a axenda dese control parlamentario, algo que tamén agradecemos moito os deputados e deputadas da oposición, dos partidos da oposición, bueno, pois que chegamos incluso pois nun debate do Congreso dos Deputados a ser mencionados e a ser obxecto de debate por parte do presidente do goberno e do líder da oposición. Así que, nese sentido, sí é certo que fomos conseguindo, bueno, pois impactos importantes. Tamén é verdade que non chegamos a todos os sitios e que temos muros infranqueables durante todos estes anos. Por exemplo, pois non conseguimos que a nosa mensaxe recale nos grandes medios informativos galegos, nas grandes cabeceiras do país. Sí se nos menciona de cando en vez, pero, bueno, digamos que hai outros compañeiros ou outras televisións autonómicas que teñen máis sorte que a nos nese sentido, non? Estou pensando en TV3 e da repercusión informativa
que ás veces teñen as cousas que pasan en TV3, que xa nos gustaría ás veces tamén que as tivesen as cousas que pasan na Televisión de Galicia. Quizáis é unha débeda pendente, creo que non é por culpa de nós, porque xa nos gustaría nos entrar nesas cabeceiras tamén, que son importantes e que teñen unha audiencia destacada e poder acceder a esa audiencia para contar o que está sucedendo na Televisión de Galicia e na Radio Galega, pero, bueno, a nosa vontade pois, é totalmente distinta a esas vontades que finalmente deciden nesas cabeceiras, deses xornais. Defenda Galega ampliou o seu discurso, non quedou só na manipulación, senón tamén falades do desmantelamento de programas, a precariedade, a falta de galego na grella. Cales, hoxe en día, son os principais problemas que facedes visibles? Bueno, o que ti comentas, evidentemente o desmantelamento se está producindo desde hai moitísimos anos. Hai 20 anos tiñamos delegacións informativas en Ferrol, en Pontevedra e na Mariña Lucense. Hoxe en día esas delegacións non existen, xa desde hai moitísimos anos, desde hai 15 anos que non temos delegacións nesas áreas tan importantes, con seguinte problema a hora de cobertura mediática de todas esas zonas. E por riba tamén as delegacións, pois pouco a pouco se están desmantelando desfacendo, digamos, o seu contido e a súa razón de ser, non? Si hai outros problemas que se cadra hai 8 anos non eran tan visibles ou polo menos non detectábamos como problemas graves que agora sí o facemos, non? Como é a perda de relevancia, a perda de reputación, a irrelevancia informativa con perda considerable de audiencia por parte, sobre todo, dos espazos informativos da Televisión de Galicia. Ás veces, os telexornais non están onde deben estar e iso provoca que a audiencia vai a outros sitios, a outras canles, a buscar esa información e quizáis se queden, non sei se para sempre, pero sí durante un tempo, nesas canles, non? Se non atopas o que buscas nun sitio, pois vais buscalo a outro e creemos que ese é un erro bastante importante, un erro de estrategia por parte da Televisión de Galicia. Así que sí, ahora eu creo que os principais problemas, aparte do desmantelamento, aparte de certas actitudes represoras que hubo por parte da dirección hacia certos compañeiros, si detectamos que é importante o asunto da irrelevancia da Televisión de Galicia e da Radio Galega nestes tempos tan importantes nos que efectivamente pois, a xente consume información pois, porque a realidade é a que e os tempos son os que todos conhecemos, tempos convulsos nos que a poboación demanda información constantemente. Claro. Despois de tantos anos dentro da casa, crees que o medo diminuiu ou, polo contrario, hai máis autocensura que nunca? A autocensura é demoledora para os xornalistas e as xornalistas. A autocensura é o peor que nos podemos encontrar, non? Que unha información a teñas máis ou menos pechada e que antes de emitila preguntes a quen lle pode molestar esta información, é terrible para un profesional da información. A autocensura, a verdade é que é inevitable porque traballas onde traballas e non queres traballar dúas veces. Entón, pois, a autocensura, pois, sí, existe, está no día a día. Falabas tamén, bueno, pois, doutros problemas que tiveron compañeiros, pois, efectivamente, problemas gordos, problemas de represión, problemas de estar expostos semana a semana, porque decidiron dar o paso de acompañar ao movimento Defende a Galega e que esa exposición tivese repercusións na súa vida profesional. Estou pensando, por exemplo, na miña compañeira Tati Moyano, que por falar con claridade nun acto que estaba presentando diante do presidente da Xunta, daquele Alberto Núñez Feijóo, pois tivo serios problemas, pero problemas moi serios de aperturas de expedientes e de futuro incerto, digamos así. Pero non só ela, a miña compañeira Maite Cabezas, por exemplo, foi apartada do seu programa de televisión por criticar no Facebook a Feijóo tamén, a Alberto Núñez Feijóo, por incumprir promesas relacionadas coas vítimas do terrorismo, un colectivo do que formaba e forma parte, porque é filla dunha persoa, dun axente de policía
asesinado por unha banda terrorista. Ela chegou a decir que, bueno, que prefiren xente dócil e sen criterio, pouco tempo despois foi apartada do seu programa de televisión e castigada, entre aspas, a radio. Digo entre aspas porque, bueno, para os que amamos a radio e temos a radio como medio fundamental de información, para nós non, para min polo menos non sería un castigo, pero hai que interpretar como tal o que lle fixeron a Maite Cabezas. Ou, por exemplo, Carlos Jiménez, que foi sancionado ilegalmente, e a quen lle vulneraron os seus dereitos fundamentais segundo sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que falou claramente de persecución ideolóxica ao compañeiro Carlos Jiménez. Esa é a situación de moitos compañeiros e compañeiras que reciben ameazas veladas ou non tan veladas, que son chamados a despachos e que son ameazados con que se seguen sacando foto un venres negro coa camiseta ou co suadoiro de Defende a Galega, serán relegados das súas funcións nese momento. É dicir, houve compañeiros que deron un paso atrás pois porque, bueno, o medo é libre e temían repercusións laborais. Por lo tanto, sí que hai medo, pero porque é lógico que haxa medo. De aí que é importante que haxa compañeiros que sigan ao pé do canón e hai que recoñecerlles o mérito que seguen tanto. Esa a última pregunta é un pouco complicada, pero crees posible que haxa unha CRTVG realmente independente, de calidade, nun contexto político galego como actual? Ou iso require un cambio máis profundo de modelo, de goberno ou de medios públicos? Vamos a ver, sí, require dun cambio máis profundo de modelo de televisións públicas aquí e no resto do Estado. No resto de España tamén pasan cousas moi desagradables para os medios públicos. En Galicia tivemos unha oportunidade importante de intentar implantar un medio público distinto ao habitual, porque houve 4 anos, si é certo que foron só 4 anos, dun goberno bipartito que, bueno, podería dar o paso certificar que eles tiñan unha maneira distinta de entender os medios públicos de Galicia. Non o fixeron. Non sei se por falta de tempo, creo que non, porque en 4 anos sí puderon facer algo máis. Non sei se por falta de convencemento, creo que tampouco, porque falas con eles e teñen claro o que queren da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Bueno, non sei por que foi, o certo é que o bipartito foi unha oportunidade perdida para os medios públicos de Galicia. Non che digo de cambiar o modelo, porque, bueno, pues, porque o mellor leva o seu tempo, e foron 4 anos, vale, admito, pero sí foi unha oportunidade perdida de deixar cousas organizadas, cousas amarradas, para que nun posible cambio de goberno democrático se volvese o Partido Popular non tivese facilidade, digamos, para destruir o que outros construíran. Pero que, como non se construiu nada novo, o Partido Popular non tivo ningún problema en replicar o modelo que xa coñecíamos de anos atrás. Por lo tanto, eu creo que sí hai que cambiar o modelo, pero claro, a pregunta é quen lle pon o cascabel ao gato, porque todos os partidos políticos, todos os políticos estarán interesados en participar da tarta que supón a Televisión de Galicia, a Radio Galega e levarse o seu cacho. Eu sempre digo mesmo, nun informativo, nun telexornal da Televisión de Galicia, unha información política pode ser seguida de minuto e medio, pode ser seguida durante un minuto por 80.000, 90.000, 100.000 persoas. Ti reúnes os mítines dunha campaña electoral de calquera partido político e nin de coña suman 80.000 persoas. Por tanto, claro, nun minuto podes acceder a moita máis xente que pois, en toda unha campaña electoral. Por tanto, pois claro, efectivamente, pois, a tarta é moi saborosa e ninguén quere desfacerse dela. Eu creo que sí é necesario que cambie o modelo de medios públicos aquí e no resto do país, no resto de España, pero a ver quen é o valente que o fai. Creo, polo menos polo que vexo no panorama político actual, non atisbo a ninguén que o consiga. Si hai xente, evidentemente, máis comprometida, si é certo, iso se ve, pero tamén esa xente comprometida ás veces te dá unha torta e levas unha labazada inesperada porque fan cousas que dis ti. Ese non é o camiño. E estáse vendo en moitos sitios, desgraciadamente.
Bueno, pois moitísimas grazas por atendernos hoxe e bueno, a ver se algún día témoste en directo no estudio de Radio Filispín. Cando que irades, para min é un privilexio poder falar con vos, sabedes bueno, cando estivemos en Canido foi unha xornada preciosa, unha xornada de debate sobre os medios de comunicación moi productiva, estivemos Sí, moi a gusto, a acollida foi fenomenal, por lo tanto, estamos en débeda con vos, así que o que queirades, xa sabedes nada, onde pois estamos. cando queirades voltar, aquí estamos. Moitas grazas.